Galiza no Cero, canle de comunicación nacida en de abaixo á esquerda, outra televisión, ofrece o debate ás políticas do medo, criminalización da protesta o disenso, da proscripción dos escraches, a invención de resistencia galega. Un debate sobre a defensa das liberdades, sobre a violencia que en exerce, sobre o papel e retos da desobediencia civil no contexto actual de crise e aumento de conflictividade, baixo diversas perspectivas, desde parámetros xurídicos e comunicativos, máis unha valiosa testemunha implicada, persoal e directamente en feitos relevantes e recentes, ofrecemos este debate. No Anchonski, na súa doble condición de activista e lingüista, fala do terrorismo de Estado como unha redundancia innecesaria. O terrorismo nace como o terror que xercen os Estados contra os seus cidadáns. Oxe, estáse criminalizando a protesta e o disenso desde o aparato estatal ou se acontece ou se empregan novas maneiras, estas son as de sempre con leves variantes. Comezamos así o contacto con nosos convidados. Eh, Xose Luís, por exemplo. Boas tardes. Ben, parece que todo o mundo coñece que é evidente que estamos a vivir unha crise eh, profunda, económica e política non só económica, senón tamén política, no? é, é unha crise do capitalismo, é unha crise da é, dos gobernos dos estados capitalistas que se ven é, é, en perigo polo aumento das protestas que de alguna maneira eles mesmos é, eles eles mesmos xeraron. Eh, como están respondendo, se si responden como antes ou como agora. Cando viña para este programa, estaba pensando, vendo esta desfeita de cidade que ao mesmo tempo creaba a cidade, como é este bairro da, da Coruña, da, da Agra do Orzán, que nos anos 60 a cidade, o determinado concepto de cidade, empezaba a, a desmontarse e a destruirse. Nos anos, no século XXI, en, por poñer un exemplo emblemático, eh, ali nos arredores de, que coñezo de primeira man polos meus viaxes dos que supoño que teremos ocasión de falar, coñezo aquela urbanización de El Pocero. Eh, os anos 60 na Coruña eran producto da especulación de determinado momento. O El Pocero, aquel, eh, aquelas vivendas eh, deshabitadas, aquel, aquela atrocidade metida no medio da, da chaira da, da mancha, son o producto da especulación do 21 non sei, sé, intentei facer unha metáfora tal vez mala para decir que eh, a, a, as políticas de represión do franquismo, na última época do franquismo era moi dura, eh, son mm, levemente eh, semellantes as de agora pero teñen as diferencias, as mesmas diferencias quizá que haxa entre a Graduarzán e o o eh las urbanizaciones esas de de, de la Mancha que teñen nome pero que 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 non lle que non lle aprendín. Eh supoño que sobre esto, sobre como son as eh diferentes maneiras de de reprimir eh hoxe eh teremos ocasión de de falar ao longo de desta de exposición, ¿no? Sí, Pois, eh, sí, evidentemente, sempre, sempre prácticas políticas de creación de inimigos. É, un, é, é moi recurrente eh, na vida política e chama atención a tosquedade co que se aplican a evidencia para, para a parte da sociedade que pode estar atenta ao ao que acontece que subxace a eso que se conta maiormente nos medios e a veces non te explicas como como poden seguir adiante aplicando estas medidas como con tanta torpeza con tan pouca sutileza da da clase política e A min lembrame moito a a a teoría da banalidade do mal, o xa creo que só se pode explicar desa maneira, non? Que bueno, agora mesmo están poñendo eh unha película sobre Hannah Arendt, que foi a que acuñou ese termo, que me imagino que que ti como como especialista en cine máis que os que estamos aquí, pois eh terás visto igual nos podes comentar máis sobre, eh, pero eh creo que se pode aplicar a, a eso, a que toda esta maquinaria do mal son burócratas do mal, oficinistas do mal, mediocres do mal, pero que forman unha engranaxe casi sen fisuras banal que que funciona como unha urdime que están eles e, e o inimigo. Si, sí, Branda. Eu a verdade é que teño a sensación de que se tivéssemos que analizálo desde, desde a perspectiva de se si hai continuidade ou discontinuidade, con unha súa palabra, para mí a palabra hoxe sería claramente en esa elección discontinuidade. No? Me parece que é dable interpretar que a historia do Reino de España dos últimos 35, pouco máis, pouco máis de 35 anos, é unha historia con elementos de transformación, sin ningún tipo de dúbida, de transformación económica, social, política, non sei sé si tanto, pero unha historia con un elevado nivel de continuidade, ¿no? o sea, con unha continuidade que se asenta tanto en unha retórica pública ben sellada ou que últimamente se tenda a chamar a cultura da transición, con un determinado réxime político que poderíamos denominar de democracia de baixa intensidade ou democratización de baixa intensidade, e mesmo con persoaxes que continúan estos 35 anos mantendo determinados espazos de resortes de poder. O sea, no caso do Partido Socialista me parece particularmente chamativo en ese sentido. ¿no? Os mesmos suxeitos que con 30 e moi poucos anos hai 40 anos se fixeron con as redes do principal resorte de política representativa o centro esquerda a nivel do Estado español siguen sendo en sustancia e a pesar de todos os e e vidas os mesmos que manteñen eses resortes de poder, se xa en Bruselas, o Partido Socialista en Bruselas, se xa en Madrid. Entón, frente a todo iso, e da mesma maneira que no último tempo, por unha parte a crise, por unha parte novas formas de expresión política, establecen elementos de discontinuidade, creo que o que estamos vendo en termos de xestión da protesta e de xestión represiva da protesta ten sobre todo elementos de discontinuidade, non? que para min teñense cada menos que ver con o feito que desde as instancias gubernativas ou policiais se teñen empezado a utilizar outras técnicas distintas, como con o feito de que técnicas que tradicionalmente funcionaban bastante ben e que ao longo de un determinado tempo permaneceron como en ese espazo plano, non estriado, no? donde todo sigue sendo tendencialmente igual, agora non están a funcionar, No, esa funcionando. funcionando. entre otras cosas, vengo a amarga porque hay un problema de definición de enemigo y de, y de gobierno de la semiótica, si podemos decir así, y lo que estamos viendo es un, un proceso de innovación muy llamativo, ¿no? de contradicciones, de movimientos que van en una dirección y después van en otra, etc. Entonces, a mí me parece que sí estamos en un momento de alto nivel represivo, sería baladí, creo, discutir si este es un momento de más nivel represivo que fueron los 80, mm -hmm. los 90 o no sé qué. o que sí é chamativo é a, a, improvisación, a innovación e a dificultade ¿eh? para que políticas represivas que en outra época funcionan moi ben este ano funcionar en este momento. Non? Sí, Borja. Pois eu concordo bastante con o acabades por Branda, penso que hai elementos de continuidade e elementos de discontinuidade. Eh, os elementos de continuidade teñen moito que ver ca necesidade constante de o estado ter que precisar dun inimigo para buscar a súa legitimación. Pero como se consigue ese inimigo e daí a como se reprime a protesta, pois hai algúns cambios. Cambios que teñen que ver pois con a propia crise do modelo eh económico social e político que se instaura pois con a con a transición Penso que, que hai diferencias notables e que o que estamos eh, neste momento espertando dun sono espertando dun sono daquela historia sen fin que decía Fukuyama e que este sono que, que se nos decía no que vivíamos se está convertindo en un pesadelo. Entón, este pesadelo ten contradicións. Hai que ver exactamente por onde camiña e es, e cuales er son. O Estado español afronta neste momento a parte dunha crise económica importante, unha crise política, e probablemente a perda do seu principal inimigo eh, a hora de construir a súa legitimidade. Entón, eu creo que nos presenta un panorama eh, interesante desde unha perspectiva analítica para ver por donde poden camiñar as políticas de, de represión contra a protesta, que, en última instancia, sempre van a intentar manter o status quo é que que se ocultan esas esas sistemas de control, esses dispositivos non sempre están na institucionalidade eh, na institucionalidade pública ou política, ¿no? Que esas son estruturas feitas para reprimir, eh para transmitir determinados valores, como son o exército, a policía, a justiza, a administración pública, senón eh aquela que se esconde na institucionalidade social, ¿no? e creo que hai un pouco relendo a, ao que pensaba Foucault nos, nos anos 60 ou 70, creo que aí é onde temos que, que furar, descubrir ou eh, sinalar donde se ocultan as relacións de poder que son o, o sustento da, da represión e da, e da opresión. Parte de, de, esas, de estrategia, de creación do enemigo, eh, tamén moi tosca eh, a creación de mentiras preventivas no? que como funcionan pois, eh, a través do teorema de Thomas no? que, que, que o que se cree como verdadeiro acaba se convertindo en real e como, por exemplo, o ministro de interior pois, eh, sae a palestra para dicir que, que, que en convoque manifestacións ou protestas por internet será considerado como terrorista. E, bueno, eso é imposible, o sea, non, no, é unha mentira preventiva, pero que consigue pois, pues, unha represión social. Nese sentido, hai un caso próximo, non? que é a creación dun, dun enemigo ficticio, non como Resistencia Galega, non outubro de 2011, fiando, de alguma maneira, e abandona as armas, non? Eh, parece que pode haber a necesidade, un novo inimigo, nese sentido, é un paradigma tamén novo ou un calco do de sempre a ah, toda a operación, digamos, de, de represión cara, cara a resistencia galega, caso que todos máis ou menos coñecedes, por xa. xa. Eu penso que, eu que coñezo así un pouquiño de primeira mão, penso que sería aventurado decir que é un calco, eh, pero parecese moito, iso é, é verdade, parecese moito. Eu sigo me negando a creer que aquí se vai a aplicar na Galiza eh, as políticas de, de control e eh, de, excepcionalidade que se aplicaron no contexto do País Vasco. Sin embargo, a realidade tozude, dinos que camiñan cara, cara a ese lado. No? Eh, na medida en que ETA deixou de ser, como César Fogo, o principal inimigo, non tanto porque non queran que se xa o inimigo, sino porque deixou de representar un perigo real, porque deixa de, de actuar, dunha forma paralela e intensificase eh, o proceso de excepcionalidade na Galiza. Desde 2005, se si non calculo mal, producíronse como nove operacións antiterroristas en Galiza, houve daza, no, 35 detidos baixo a legislación antiterrorista, houve 18 persoas que pasaron por prisión e houve 22 persoas que están imputadas por delitos relacionados co terrorismo. Delitos melásticos, como é o enaltecimiento do terrorismo, que eh, están sempre rozando con a liberdade de expresión. ¿no? Entón, eh, creo que isto non é por casualidade, é sino que pode haber unha política deseñada a construir ou empezar a abrir novas vías para novos inimigos. Sin embargo, esta non é contradictorio con que sigan aplicándose estas mismas lógicas no propio País Vasco ou se apliquen a outros suxeitos que tamén podrían estar chamados a ser inimigos, como os migrantes, que sempre son unha alternativa para, para o poder, como as mafias ou como a extrema dereita tamén, de alguna forma, o, o ser. Hai algo interesante que, me, que sería interesante tamén que vos, eh, como expertos, eh, opinardes que é o papel que ten a Audiencia Nacional nesto? Porque, claro, a Audiencia Nacional é a que se dedica a delitos de terrorismo. Que quen cometía eses delitos de terrorismo a marxe dos casos do 11M puntuais? Eh, ETA. ETA non existe, eh, a Audiencia Nacional que fai? Necesita no, ter clientes, por dicilo de alguma maneira, Non sei como vedes pois isto. O meu penso que a cuestionar a formalidade democrática da Audiencia Nacional non, non nos leva a ningún lado. Nada. O propio Tribunal Europeo de Dereitos Humanos Eh, recoñeceu que era un tribunal que formaba parte da pirámide eh, do ordenamento xurídico do Estado. Outra cousa é se si materialmente funciona como un, como un tribunal ordinario ou como un tribunal excepcional. E funciona como un tribunal excepcional. O seu traballo, fundamentalmente, veusendo eh, coñecer das causas de terrorismo insuficiais eh executar as sentencias que que se derivaron delas. Pero tamén existe outros delitos sobre os que traballaba relacionados con a con a actividade económica, falsificación, etc. e pode facilmente reconvertirse por aí, non, o sea, a desaparición do terrorismo non ten porque supor a desaparición do propio tribunal pero resístese. Resístese porque eh, existe unha serie de dinámicas que, bueno, brandan nun, artigo que me gustou moito, titulaba o Máquinas con vida propia, e como existen dinámicas propias donde círculos viciosos, donde todo o sistema funcionarial mesmo pode actuar e ten esa tendencia a camiñar por aí sin que exista necesariamente unha estrategia política definida, non? Eh, non sei, se esta podría ser un pouco a, Unha chega interesante papel da audiencia, non? Si, sí, si sí que. Si sí, a mí me parece que ahí, efectivamente hai que entenderlo sobre todo lonxe de calquera tipo de tese conspiracionista, porque creo que non reflicte moito a realidade. E ¿eh? frente a iso deberíamos de intentar pensalo desde unha lógica moito máis micro, non? De como funcionan eh, mesmo os seres humanos que representan este tipo de institucións. Cal é a súa cultura profesional, cales son os valores con os que operan, cales son as súas rutinas. No? Entón, desde unha visión máis macro, por unha parte, poderíamos decir por que en un determinado momento estamos ante unha audiencia nacional que por acaso ten menos sentido xado que nunca tivo e non se desmonta. Bueno, poderíamos decir, pois, pues, da mesma maneira que o réxime do 78 non se desmonta, a pesar da súa crise fascinante, entre outras cousas, porque o sistema político que xurde desde a morte de Franco é un sistema político, en o caso español, notablemente virado para o conflicto, para a performativización do conflicto e notablemente pouco virado para o consenso. E, polo tanto, que interpreta que calquera cambio en profundidade é unha sorte de derrota. Non é unha negociación, non é non forma parte da esencia da política, sino de, de que perdí. No? De alguna maneira, Si queremos incluso podríamos decir y a mí me gusta pensarlo así, que el sistema político español es particularmente patriarcal, particularmente machista, en súa performativización, ¿no? Entón, aí unha interpretación que podría ser esa, temos un sistema político que se resiste por completo ao cambio e que interpreta o cambio como derrota, ¿no? Y por lo tanto, a audiencia nacional en un determinado momento que desaparecese se podría ver como a derrota do De, de estructuración que es surge los 78 y Después hay otras cuestiones. O sea, miramos de una perspectiva más de cómo funcionan los sujetos que están allí. Tenemos que tener en cuenta que los suices en sí son funcionarios que tienen un nivel de poder absolutamente extraordinario, sí, vale. extraordinario. Que ese poder o negocian y/o activan en función de culturas profesionales, feitas de hábitos, de rutinas, de valores propios. e que esos seres, como seres humanos individuais, más a la propia institución, en ningunha conspiración, probablemente o que non van a facer é releer a súa propia historia, é dicir, non é que ao mellor en realidade non tiñamos moito sentido e desde agora, non o temos, ¿no? Probablemente van a tender a aferrarse e ben sexa ou unha lógica de continuidade, tenemos que atopar un novo enemigo ou unha lógica de discontinuidade que por certo o presidente da Audiencia Nacional é eh, o que é, eh, máis marcou, xa, o sea, intentar empezar a pensar que onde podemos ir reinventándonos. A supervivencia da Audiencia Nacional sería reinventarse, xa, probablemente unha das liñas que máis, que máis pesa. Non? Sí, no que respecto á defensa das liberdades, as condenas de, de setembro deste ano, non? A, a resistencia galega tiveron unha repercusión bastante escasa, non? lonxe de toda a tentativa conspiratoria, aí diríamos, e sería interesante, non? O mellor trazar un pouco cales son os rasgos non? das políticas do medo. Nese sentido, si queda a impresión de que hai un consorcio de elementos, non? Que, que, que vos parece? Como se configuran esses elementos? Non Temos os medios, o aparato judicial, as forzas de seguridade, os gobernos... Hai detalles bastante curiosos polo medio, non todas as críticas que recibe, por exemplo, Xosé Manuel Beiras, non? das poucas persoas que, digamos, é opina, digamos, sobre o tema, non? Como, como vedes eh, esa idea da de defensa das liberdades e, sobre todo, esos elementos de fusión que, que poden definir as políticas do medo con toda a sutileza que poden ter e, como digo, lonxe de toda a tentativa conspiratoria? Branda, por exemplo. Sí, eu, eu vol, me gustaría volver unha cosa que dixo Marga e un pedazo, non? a cuestión da banalidade do mal. Me parece que é un elemento central para pensar todo isto. É dicir, nos vamos a encontrar seguramente con persoas, e, bueno, así o vimos no suizo en xuño, no, no suizo na Audiencia Nacional, a, a, as persoas que teñen sido recentemente condenadas, nos vamos a encontrar con persoas que efectivamente poñen paixón no seu traballo e mesmo unha paixón política. Están absolutamente convencidos de que a súa función social é acabar con unha amenaza gravísima á convivencia, á orde e á estrutura institucional do Reino de España que se chama Resistencia de Alea. Sin dúbida, hai xente que está operando dentro dese de sí, traballo e sí, sí, que o crea existe. así, non? Entre porque todos tendemos a lexitimar e autolexitimar e producir narrativas de xustificación das nosas actuacións, ¿no? non? Profesionais ou non profesionais. Sin embargo, me parece que, que o núcleo do, do asunto está máis ben en, en esa especial análise a banalidade do mal que fixo, que fixo Hannah Arendt precisamente cando, cando publica no Eichmann en, en Jerusalén, ¿no? cando analiza que moitas veces aquelas cosas que nos parecen máis graves en termos de violacións de dereitos humanos son o produto de funcionamentos rutinarios de vos funcionarios. E creo que o que estamos a ver es ma, é máis isto. Eu, eu quero pensar en, en particulares dunha idea, para non estenderme máis. No? Cando en marzo de 2012 se ha publicado o informe anual de Europol o TSSAT de terrorismo de que sacan todos os anos e un olé e de repente se encontra que hai un párrafo medio aproximadamente que fala de resistencia galega, non? E non está mal, é es dicir, o informe non no dedica un párrafo medio a todo, o sea, está enfatizado e claramente contextualizado, non? Un se sorprende, dice, de repente un informe Europol sobre o conxunto do problema de De, de violencia política e extremismo e non sei sé que, na, na Unión Europea dedica unha mención enfática á resistencia galega se si un se ponga a pensar un pouco niso e efectivamente é consciente que isto se elabora por parte de burócratas de Bruselas aí non hai nada de paixón aí é unha serie de señores que teñen unha profesión e desembolan a súa profesión e autolexítiman a súa profesión, está claro e a partir de aí, din, bueno, pois pues, agora o objetivo é resistencia galega Y haber algún que efectivamente o faga como «No, necesitamos novas políticas, no medo, no, realmente estamos salvando o repúblico e os intereses da ciudadanía do Estado español», a medida en parte da xente son tristes funcionarios. Tristes funcionarios que a súa función é, evidentemente, construir políticas ao medo. A maior parte da xente son efectivamente tristes funcionarios, pero detrás dos tristes funcionarios está o Poder do Estado. E detrás do poder do Estado ou na defensa do poder do Estado está a obsesión por la unidade de la patria de todas as forzas eh, xacobinas españolas, que están buscando calquera pretexto para crear... Bueno, era moi fácil, por volver aos exemplos anteriores, sin volver a falar das casas, era moi fácil o enemigo para Franco, porque todos eran enemigos para o franquismo, por definición, o que non é igual, eh, eh, o que non, non é igual é eh, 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 enemigo meu. Eh, poden telo lo máis difícil xogando os seus continuadores na na da restauración borbónica, cando lles desaparecen os enemigos como os que se apuntou aquí, os enemigos que les consagraron, como poden ser eh o, o problema de o problema de eh violencia política que existía eh, en Euskadi pero agora necesitan ao parecer crear un discurso crear un discurso valéndose de todos os medios de, de comunicación os que chegan este debate por exemplo ou estas exposicións serían imposibles hoxe en, en, en calquer medio medio público na, na televisión galega por exemplo imaginádelo non eh, controlan os medios de comunicación e eh, mandan unhas consignas moi claras efectivamente os funcionarios son tristes funcionarios e os e, pode haber tamén tristes funcionarios que exercían determinada violencia de Estado en Euskadi eh, moi aburridos, creando enemigos en todas partes, defendendo non só comportándose profesionalmente, senón defendendo eh, defendendo os seus postos de traballo superespecializados, agora que, que se lle yes sacaba o, o, o enemigo en Euskadi. Aí é onde pode haber un elemento que non é o único que explique a invención de, de resistencia galega, non? A, a, a invención dun grupo terrorista dunha violencia política en Galicia que non corresponde co coa realidade por moito que miremos os xornais e por, moito que miremos amplificadas as novas que se dan das, de, de determinadas accións, eu non me atrevería a chamarlas nin tan siquiera violentas. Eu sempre me acordo de, dun titular de La Vanguardia que poñía la crida por la solidaritat bueno, que a crida por la, aquel estaba en español, a crida por la solidaritat catalana acaba de facer unha acción pacífica no aeroporto de Barcelona. Acababa de cascarse todos os letreiros que estaban en español, o sea, todos os letreiros do aeroporto. E, unha acción Os parámetros de hoxe é moito máis violenta que os caixeiros que, os caixeiros que, que, que arden por algún, artefacto, por algún artefacto incendiario e que consumen tres páxinas dos xornais e que teñen incluso eh, xornalistas especializados en, en estas materias condecorados por la Guardia Civil porque están defendendo o, eh, están defendendo o, o, eh, o bom funcionamento da sociedade e a paz social e o que o fai máis eh, eh, difícil de asumir en nas circunstancias galegas é a realidade. Non estou non, non estou justificando a a represión en Euskadi, pero en Euskadi si sí, había un problema grave de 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 violencia grave, ou había un problema, non sei sé si se grave ou leve de violencia. Aquí nin tan siquiera eso. Están utilizando os mesmos mecanismos a paleadora de, de arrasar todos os tristes funcionarios. Os tristes funcionarios son tamén os, os policías de AP, claro, os antidisturbios. Pero esa é es unha reflexión. Pero eh, cal é a consignado Estado en este momento? Marga, queres falar que sí, antes? Eh, non, non me interrompiches nada. Eh, non, quería apuntar Eh, unha cousa respecto dos medios de comunicación e e ese comportamento tamén de como como burócratas que eh, moitas veces parece que atopamos eh como unha malignidade tremenda en determinados medios de comunicación sobre un tema ou así e que obedece sinxelamente, aínda que non nos decatemos a dificultade inmensa de xercer o xornalismo a día de hoxe con unha precarización absoluta eh, o, o éxito, entre comillas, eh, por manter o posto de traballo eh, de que se asimilan máis facilmente a iso E, bueno, como dicía Kapuscinski, non é un oficio para cínicos, pero finalmente pois pues, son os cínicos os que teñen maior espacio aí e despois pois pues, toda unha masa de xornalistas en unhas condicións moi precarias. Entón, normalmente pois pues, está o perigo da, dese, da fonte única policial Que, que, bueno, pois pues, é unha rutina, unha rutina, da, unha rutina do mal ou unha rutina Eh, bueno, igual, obviamente, hai xente que cree en eso e acredita e o, e o expón así porque, porque considera, ¿no? pero mm, ter nada máis a información policial de unha determinada historia, pois pues, como pode ser esta, que ademais eh, a veces chega moi pouco tamizada brutamente con, sin, sin presunciones de inocencia ni nada, pois pues, tal como se colla nota policial que queiras que non é a autoridade pois tómase como fonte única, se traslada o papel, eso lle chega a cidadanía, e aínda así, a pesar de eso, e a pesar de que a prensa, que un dos poderes que exerce, que participa nesta creación do inimigo, aínda así, a pesar de eso, só o 0,2% da cidadanía galega, segundo o último barómetro do CIS, consideraba que, que existía un problema de terrorismo. O demais, o 99,8% non tiña nin idea de que tal cousa existise. Co cal, esta sentencia da Audiencia Nacional debería ser unha tristeza infinita para, para toda a sociedade. E parece, ou polo menos a min, dame esa impresión, que hai un sector de, un sector eh, ínfimo, moi pequeno, pero que, se, que, que tal vez acaben conseguindo que se crea que existe eso en Galiza e, e que que deberían tamén asistir con esa tristeza a a una nova a un novo problema que acaba de xurdir un día para outro para para o 99,8% da poboación. Claro, a, a pregunta que fas interesante, entón por qué? Por qué por qué o sistema? Por qué se construe eh ese problema, non? porque se construe resistencia galega. Lembremos que a sentencia, para quen llevou tú un ollo, non foi falta ser ningún experto en dereito, e eh, dase de conta de que bebe única e exclusivamente das fontes dos informes de inteligencia da Guardia Civil e da Policía, que en ningún momento se poñen en dúbida e eh, que no xuicio se vetou a posibilidade de que foran, eh, se puderan contradecir. Non? Entón, hai unha construcción por parte da Guardia Civil e da Policía de que existe esa organización eh, sin prexuicio de pensar que o fagan de forma intencionada de que estexan de, intentando construir un inimigo sino que funcionan como máquinas con vida propia que teñen ese objetivo porque lembremos que no Estado Español hai eh, moitos centos de, de funcionarios dedicados ao antiterrorismo da policía e da Guardia Civil pois eh, penso que, que se construe porque o que sí que se necesite é un inimigo. Penso que o inimigo non é tanto que eh, a función de acabar con o problema que poida representar o independentismo violento na Galiza, sino en crear instrumentos e dispositivos que permitan controlar os movimentos de crítica radical. Por que? Porque se si non existe audiencia nacional, porque se si non existe legislación de excepción, non podremos despegar, desplegar sistemas de control por todo o corpo social contra aqueles movimentos que me empezan a cuestionar. Por exemplo, eh, a plataforma de efectos polipotecas, mareas da sanidade e de educación, eh, os escraches, etc. Contra eles, se non existe un terrorista que lesitime o uso de determinados dispositivos de excepción, non vou aplicar contra eles eh, políticas ou tipos penales ou actuacións policiales tan desproporcionadas, sino que tú eres ETA, a PA é ETA, e permíteme eh, pois expandir toda a excepcionalidade penal por todo o corpo social. Non? Eu penso que ese é o, o papel que xoga. A excepción non é unha anomalía, a excepción non é unha disfunción, a excepción é unha técnica de goberno. Un Estado que está en descomposición e bota máu dunha lóxica que é bella, a lóxica das sociedades de soberanía, que, que, non, que sempre estivo aí, sempre perviviu, non? sempre perviviu nos confins do Estado do Dereito e que reaparece cando é necesaria. Non? Eh, hai que na comparaba con o, con o Kraken, con o, a lula esa xigante da mitoloxía escandinava que está nos confins do océano e sube, e colle aos barcos e as tripulacións e as funde. Non? O estado de estación funciona exactamente igual, está latente polo océano, polo corpo social e sube. Pero a comparación esta metáfora é boa porque eh, contan os a mitología escandinava que o kraken, o problema que que lle supoñaos e cando navegaban os barcos, non era tanto os que atacaba directamente, sino que era tan grande que se confundía con illas e os barcos chocaban contra ela, ou que cando se fundía, creaba un remuño tan grande que aspiraba a, a outros barcos. A lógica é exactamente a mesma. O problema da seccionalidade non é que se dirixe contra quen exerce a violencia política, é que hai movimentos de contestación que teñan, non teñan nada que ver ca violencia, poden chocar e verse metidos nesas lógicas. Porque cando se aplica a seccionalidade penal, hai un remuño que absorbe a persoa que acaba de ser imputada por un dito de terrorismo, a súa familia, eh, aos seus coñecidos, a todo o seu movimento político, e eh, non sei, ao mellor aí eh se en primeira persoa pode contar como ese remuíño funciona, pero funciona con a aplicación da dispersión, con dispositivos que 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 ocupan e que e que impregnan a moitos máis dos que iría dirixido nun primeiro momento. No? Sí, Sí, eh, os primeiros danos colaterais somos os amigos e os, e, os, eh, e, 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 os que temos relación familiar en primeiro grau cos detidos, eso por suposto, non? Pero bueno, eso xa é outro apartado de, é outro apartado de como aplican estas políticas de, de creación do medo, non? Eh, a que niveles, a que niveles chegan? Eh, coller eh, a unha persoa coa contra a que non teñen ningún cargo máis que presuntos, eh, cando falabas eh, decide que a sentencia da Audiencia Nacional copia os atestados da Garda Civil, eu polo que linda sentencia así o vim, porque di exactamente o mesmo que dixeron ali aqueles expertos policiais, eh, aqueles expertos policiais, pero o, eso mesmo, eso mesmo o día prensa, baseándose en esas cousas, colocan a unha persoa, eh, e a, levan a 650 kilómetros do seu domicilio, metenos nun sistema carcelario sobre o que vos animo a, a facer algún programa que merece a pena merece a pena merece a pena ser coñecido por dentro de extremada dureza e crueldade, moitas veces inútil manalidade do mal. Eh eh eh, aténtase contra os dereitos elementais máis fundamentais desde o primeiro momento, o primeiro xa a presunción de inocencia, hai unha condena mediática inmediata e incluso que, des, que, que de feito supón xa unha condena real, mesmo para a xente que deixan en liberdades de en cargos, porque eh, a ver quen é a guapa ou guapo que despois de en eh, pasar por unha situación desas porque estaba porque estaba por ali vai a pedir traballo o Claudio ou a unha universidade que llevan a mirar en Google e sale que las señores da resistencia eh, gallega mesmo antes de que de, de que estivese consagrada resistencia galega pola audiencia nacional que por certo ainda non está consagrada a sentencia está eh, legalmente legalmente non legalmente non existe bueno si sí, eses son os aspectos ese somos os aspectos da, da, da crueldade eh, eh que van no mesmo que van no mesmo paquete o aspecto o aspecto humano, pero te razón en canto a que criminalizan a todo o entorno, os -se la voz la, es la, es la es o, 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 os, os centros sociais, os centros sociais, eh, calquera persoa nos por estar dicindo isto, somos apoloxetas do terrorismo e despois do que decías eh, ti antes de que eh, as palabras claras de Beiras ou a súa, bueno, claras non tan claras, non digo que non as dixera tan claras, claras non chegaron, porque o discurso polo que vinha unha voz de Galicia estivo moi, eh, moi manipulado. Xa eh, provocaron destes editoriais oficiosos da prensa oficial do Reximen por excelencia, dicindo, eh, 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 que estás facendo apoloxeo do terrorismo. Dicindo simplemente eh, o que dixo, que hai un movimento social de indignación, que hai moita xente que non o comparte, que non, non coloca no mesmo contexto a, non coloca no mesmo contexto a, a xente que está detida. estou cerca do que Diveiras forman parte dun movimento social amplio de, de resistencia, de resistencia que é unha maneira de chamalo pola bella, pola de, de, de oposición, de, de, de protesta, de protesta que hai que, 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 hai que criminalizar a toda a costa. Eh, ainda vai ser máis contundente ou, ou máis conciso coa iniciativa que leva o Partido Popular ao eh, Senado esta semana, no? me parece sí, que esta sí, semana. Eh, claro, nesa iniciativa pues, obrigarase aos senadores a posicionarse como terroristas ou non terroristas, novamente, no? porque ven sendo así. E, e, por exemplo, cando saiu a sentenza, eh, rápidamente se apresuraron varios membros do PPDG a integrar rápidamente no seu discurso a alusións á resistencia galega unha, unha entrevista que concedeu o Conselleiro de Educación en el, no diario El País eh, falando do decreto do plurilingüismo e de que, que non o apoyase non é demócrata e, e facía expresaba claramente pois, pues, a súa opinión sobre o BNG e, bueno, e outros que veñen sendo o mesmo que non sei, sé, me imagino que será Non creo que dixo creo que dixo exactamente que os que convocaban a manifestación e referíase a Mesa pola Normalización Lingüística ou a algúnha asociación coma como a ELA que eran terroristas eh, falabas, Borxa, de novas formas de, de protesta, de denuncia, de organización, non? formas de desobediencia civil, en definitiva, non que tamén son susceptibles de, de criminalización. En que grau está acontecendo isto? Eu aquí penso que, bueno, antes de entrar na pregunta concreta, creo que debemos advertir unha, unha cuestión que me parece de interés. Cando se dan estes procesos de criminalización de, bueno, de movimentos que, que apostan por eh, alternativas antagonistas a través de métodos como poden ser o tema dos escraches ou, ou os utilizados, nos, falábamos dos libdab de, ou de, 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 actividades deste tipo, creo que enfrontan un problema de, moi interesante. E que eh, cando se realizan estas accións eh, non se realizan contra un sistema que se sea abertamente dictatorial ou autoritado no, autoritario no sentido clásico. No? Entón, teñen un problema de legitimación, moitas veces. Entón, creo que hai que, que antes de entrarmos nas, nas cuestións que nos movilizan en, eh, en, en, chave de, de protesta, o que temos un traballo previo de un pouco mm, intentar rebatir eh, se estamos ante estados realmente democráticos ou non, porque aparentemente o Estado español é un Estado democrático, hai elexios libres e homologable a cualquier outro da súa contorna xeográfica. Eh, sin embargo, encontrámonos ante estados formalmente democráticos, pero materialmente, como decía Boa Ventura Sousa Santos, materialmente fascistas, ¿no? un proceso de fascistización social que hai que denunciar e que creo que aí é un dos aspectos onde o movimento contestatario ten que facer un especial traballo para legitimar eh, máis se si cabe as súas, as súas accións. E simplificaba moi ben eh, Dille con, unha, con un exemplo. Decía que a, que a democracia de hoxe é un produto máis do capitalismo contemporáneo. Igual que existe eh, en sen cafeína, Igual que existe cervexas en alcohol e igual que existe xelados en azúcar, existen democracias sin derritos e sin liberdades. ¿no? E creo que hai a batalla que temos que dar ¿no? para que realmente calen eh, accións de desobediencia eh, civil eh, con capacidade de transformación real. ¿no? Penso que, que antes de entrarmos en analizar eh, como funcionan vermos esta cuestión ten, ten relevancia, na miña opinión. Toda a loita de partir da existencia dun aparato represor, entón. Debe ter en conta ese factor. A verdade é que desde a perspectiva dos movimentos me parece que sería bastante útil. Sería bastante útil saber en que contexto nos estamos movendo, non? De feito, e non sei sé si se isto é algo para crear polémica, desde luego non pretendo que o sexa, ni que sexa unha provocación. Me parece que un dos efectos máis perniciosos, probablemente o máis pernicioso do discurso da memoria histórica, é que establece unha cesura histórica de discontinuidade absoluta que simplemente nunca existiu. Non? E que nos fai pensar que, bueno, se si estamos dentro de un réxime que formalmente, en termos da súa formulación xurídica, democrático, se respetan los derechos y las libertades como se pueden respetar, digamos, en un ámbito de represión en lugares como Inglaterra, por poner una referencia bastante típica de funcionamiento policial respetuoso de derechos y libertades, o en Portugal, por hacer un contraste que es extremadamente manifiesto y que ni siquiera hay por qué mencionar de tan evidente que no. Entonces, a perspectiva de los movimientos, sí me parece que sería interesante pensar que toda acción de... desobediencia, toda a acción, por decirlo así, dunha de produción dunha nova normatividade desde abaixo, unha nova normatividade que é extremadamente necesaria no momento histórico que estamos vivindo, porque un momento no que nos estamos xogando é es algo tan simples como o reparto da pobreza. Un reparto da pobreza que quere ser comandado desde o ámbito das élites políticas, económicas, etc. E que ten que ser a produción de normatividades de abaixo mediante accións de desobediencia que, de unha outra maneira, logra interferir ese plan de reparto de pobreza, que bueno, los números macroeconómicos cantan de forma evidentísima, hay que ser más pobres y unos tienen que ser más pobres para que los otros mantengan su situación o sigan engañando. ¿no? Entonces, en ese sentido sí me parece fundamental que entendamos cuáles son los límites de lo que se creó en los 78. Cuáles fueron siempre y cuáles siguen siendo hoy y cuáles van a seguir siendo en términos de respeto de derechos y libertades de un sistema que nunca necesitó especialmente a lexitimidade baseada no respecto dos delitos e as libertades. É outra cousa. A legitimidade do sistema nación 78 vai por outros lados e sinaladamente pola produción de riqueza maior que os países do entorno político. Non se xogou nunca no terreno dos delitos e libertades e o resultado é o que temos hoxe. A protesta social eh, é a marxe que nos deixa o sistema para para non incurrir en accións violentas, ou sea, a marxe lexítima ou a marxe non violenta que, que nos deixa o sistema para actuar contra el, para transformálo. Non tanto, non? A veces nin a, nin a protesta non violenta, veis? Daí está a criminalización. Son a puntualización da memoria. Fundamentalmente estou de acordo contigo. Son do movimento memorialístico en que pode provocar eh pode, pode pode provocar que se pense que no houve unha ruptura de alguna maneira ca restauración borbónica, pero tamén pode eh, eh tamén se pode eh, eh demostrar con ela eh con actos de memoria que isto é es unha continuidade do anterior. Depende de depende de como se empregue, pero non quero levar o, o debate por aí. Falando de protestas sociais, aparte dos escrachos e de todos eses, podemos pensar, por exemplo, nunha protesta multitudinaria Nova, como pode ser os 400 kilómetros de cataláns pedindo independencia, que atravesaron o, eh, que ve un cito do movimento, do movimento social, do asambleario, en, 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 en este contexto. envolvendo o, o, da, o da, criminaliza, o da criminalización, a mí quedou moi gravado que a víspera da, a víspera da diada saiu Luis Jacques dicindo por favor, por favor, por favor, que ninguén, que ninguén caiga en ningunha provocación, porque sabía sabía que calquera provocación, calquer cabreo lexítimo de, de queimar, eu que sei, un papel que poña Partido Popular ali nunha esquina, iba a ser, iba a ser tomado como un acto de terrorismo, de terrorismo e como un pretexto para criminalizar a toda a vía catalana, que é o que está xogando, que é o que está xogando o Estado. Non? Pero bueno, é un debate profundo. O... Pero penso que iso que plantezas que sendo verdade ten moito que ver, creo co que eu apuntaba na antes. Eh, se si un movimento contestatario é capaz de precisamente por en cuestión que estamos ante sistemas que non son materialmente democráticos, a legitimidade de accións como esas sería comprendida. Sería comprendida. A cuestión é eh temos un terreno de xogo que cada vez se fai máis pequeniño, a a protesta social cada vez é máis pequeniña, nós temos dúas posibilidades, ou xogar nese terreno de xogo ou intentar agrandar o terreno de xogo. Uh -huh. Entón, eh máis grande fagamos o terreno de xogo, máis espacios de liberdade encontraremos para poder, para poder actuar, non? Eh, porque eh nos anos 80 había unha folga xeral, se terminaba con barricadas, un cótel Molotov, estas cousas pasaban e ninguén se escandalizaba, ninguén era detido por terrorismo, bueno, pois, habrá que considere que era máis lesítimo, menos lesítimo, e máis oportuno, ou menos oportuno. Pero ninguén se escandalizaba. Por que? Porque o espacio que había, a brecha que había para competir, para disputar o poder o, o para disputar o poder a que nos a que nos ocupaban era máis grande. E esa brecha foise facendo cada vez máis pequena, non? Penso que no, esto, esto, que, que de, esto vai por aí, non? Discutirmos. Estou esto, se... esto de acuerdo, pero esa é es unha discusión probablemente moi bella. Sí, claro, sí. eh independentemente de que eh, aínda que non fose que estou de acordo contigo, ainda que non for o estado o eh prácticamente fascista, hai efectivamente unha raya, unha raya na que eh, o estado decide selo leamos a súa actuación con respecto á resistencia galega, o que falamos, ou a invención ou a súa actuación con respecto a determinados a determinados disidentes, non hai dereitos humanos, non hai presunción da inocencia, mándote á a prisión a donde queiras, eso non é percibido socialmente hai moita xente, aí é onde funcionan os mecanismos, os, os mecanismos de control da, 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 da opinión pública, aí é, es, por eso se preocupan tanto, se, se preocupan tanto dos xornais. Probablemente, probablemente si se se soubese destas de eh, eh, violacións dos dereitos humanos, a protesta social sería máis forte e se vería moito máis legitimada. Claro, no sentido que distique. Pode haber moita xente que está en movimentos de calquera tipo de oposición e que non é consciente que, é eh, que, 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 que o mellor no fondo pensan que hai máis cotas de liberdade en no, no seu entorno das que existen realmente. Sí. No que no, non, son... que non é consciente do perigo de, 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 de do, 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 perigo que lle supón pasar determinada raya. E que non só se criminaliza neste caso eh, non só se creou ou se vai crear se si, si finalmente eh, esa sentenza é firme un grupo terrorista ou unha situación de terrorismo en Galiza, senón que se criminaliza e se lle tintes terroristas a nosa propia cultura. Pois, por exemplo, a través de, de frases da de, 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 de nosa literatura, ou seja, dunha frase concreta, por exemplo, de Castelao, de Nantes mortos que escravos, unha frase utilizada pues, comunmente <laughs> por moitísima xente, sexa independentista ou non independentista, de dereitas de esquerdas, con, con ter un, un, un con ser galeguista ou así, unha frase bastante eh, frecuente, pois esa frase aparece eh como sinónimo de expresión de de un terrorismo. E eh, o anagrama da Fundación Alexandre Bóveda, memoria histórica. <laughs> sí. Pero bueno, vai máis alo por, por sí. contar unha anécdota un pouco trivial, pero eh, no WhatsApp de unha persoa coa que traballei nun xornal que ten, que ten de eslogan ou de lema do seu WhatsApp de tes mortos que escravos, E, bueno, é un señor de dereitas de toda a vida, o señor eh, galeguista, pero, pero de dereitas, e que despois da sentenza dixo, ui, casi que lo voy a cambiar. E o cambiou, pois, pues, é algo nimio e trivial, pero como... Como vai calando... Preocupaba lle moito fiscal, incluso a corrección lingüística da frase, sí, sí, que sí, dixo sí, algo, sí. Que sí. algo que eu non entenderé. Igual o puxeron nerviosos mm. abogados, porque decía que denantes que non, que Nova non está no dicionario, non existía, está recollido nos diccionarios históricos desde o, desde os prim, desde o primeiro, desde o 18, de pero es que calquera que lea o sumario con un mínimo de coñecemento da historia ou da cultura galega lle resulta moi chamativo e e curioso, non? E que, bueno, algo que que se expuxo no xuízo e que non se lle fixo moito caso, incluso se contestou sobre as traduccións que se fixeron, ¿no? que non as fixo ninguna, ningún personal autorizado, ningún traductor oficial, sino que as fixo pois, pues, un policía que sabía galego ou incluso as irregularidades na traducción dos, dos procesados no suizo, que, que, que foi bastante irregular. E, bueno, desde, desde Madrid, o que é Bueno, desde o resto de España, pero concretamente desde Madrid, se descoñece moito a realidade galega. Non estamos aí, eh, non molestamos. É é fácil crear crear algo así no noso territorio que, que sen audiencia nacional volvendo está legitimada polo eh, por por Estrasburgo, polo Tribunal de Dereitos Humanos, non sei sé si se saben que lesitimaron unha especie de caricatura sin rexim dun tribunal, non? Para calquera que vexa a vista e a actitude formal dos dos maxistrados eh, é evidente, o, o grave, o grave non é que a estética se quedase en eso en unha nunha exposición histriónica como vos dixen que dixera o, o Vicente Pardal en, en un artigo de rebelión senón que eh, na sentencia se confirmou na sentencia se confirmou sen ningún tipo de cargos sen ningún tipo de probas, de aceito contra ningún polo que vinha unho xuízo 64 anos de cadea que son 36 de inhabilitación non sei, sé, unha burrada xa sí a crise aparentemente debería levar consigo non? un aumento da, por un lado da desobediencia civil, por outro das demandas de participación democrática. Como se contrarresta isto? Ou como se está expresando nas, las reformas legais máis recentes? Unha pregunta para abogados. Sí, bueno, en realidad o que levamos vendo nos últimos dous anos, nos dous anos de goberno central do Partido Popular, é eh, un proceso no que aparecen un volumen moi importante de globos sonda nos medios de comunicación, de anuncios, de cosas que se van a facer. Boa parte de esos globos sonda desaparecen, outros volven a aparecer, retocados. Levamos unha reforma do, de, do Código Penal que hai, se presentou por primeira vez como texto articulado hai agora 14 meses e aínda non entrou no Parlamento vemos unha serie de anuncios de reforma da Lei de Seguridade de, Seguridad de Ciudadá, bueno, da Lei Corcuera, da Lei Orgánica 1, 1992, por exemplo, materias sobre a cuestión das fotografías a, a policías, que non foi máis que un globo sonda. Con isto non lle quero quitar trascendencia. O que acontece é que me parece que se si un analisa de perto o que pasou en estes dous anos en ese campo de contrarrestar as formas de protesta social frente ao reparto de empobrecemento, o que probablemente resalta de maneira máis clara é a improvisación. Me parece que a improvisación é un elemento central en todo isto. ¿no? A improvisación que para min é produto de dúas cuestións. Primeiro, de unha situación nova, é, dicir, é a primeira vez en que o réxime se encontra ante unha crise de legitimidade profunda, é a primeira vez na que se encontra ante a necesidade de dar resposta a anomalías que sempre foron patrimonio do contexto hispano e que como tales anomalías non se cuestionaban, por exemplo, que os policías non vayan identificados, que non se poda fotografiar a policías, non se poda fotografiar a policías. Pero que país do mundo é o que estamos vivindo, non? Cosas que sempre foron verdaderas anomalías, mesmo por utilizar unha terminoloxía filosófica, anomalías salvaxes, e que en este momento de repente se encontran ante os límites da súa legitimidade e non se sabe moi ben como xestionar iso. Por exemplo, o tema das fotos é especialmente chamativo, sí, non? a necesidade do Ministerio do Interior de intentar contentar aos temores das forzas policiales e dos axentes policiales para que se iban mantendo unha anomalía que non, non existe en lugar ningún. Non? E por outra banda, temos a reforma do Código Penal na cal a improvisación para min ten que ver con unha cuestión central que enunciaría da de seguinte maneira. Eh, o goberno que entra en novembro de 2011 a nivel, a nivel de, do conxunto do Estado é un goberno que foi elaborando o seu programa durante sete anos que eles consideraron que un sector de ese partido considero que foron unha especie de golpe de Estado soft. Sete anos donde estiveron incubando a obsesión do que pasou o 13 de marzo do ano 2004. Durante esos sete anos estiveron esperando ese momento creo, que que lles correspondía e que se lles furtou en esa ocasión. Foron moitos anos para elaborar un programa. E elaboraron o el programa que foi condicionado pola, claramente pola la dereita do partido, pola FAES. O programa con que se presenta a selección xo que comenzan a aplicar é ese. Vale, no campo no que estamos movendo, ese programa fundamentalmente é, por decir unha sola medida, prisión perpetua. pero o que a FAES incuba durante sete anos en debates, en consultas con especialistas e tal. E no momento en que chegan ao poder, se encontran con que pasase o que pasase o 13 de marzo de 2004, chegaron en mal momento. E que o que levaban sete anos incubando, en materia de aborto, en materia de prisión perpetua, en materia de un montón de políticas, non pasa tan fácilmente como eles pensaron nos seus cursos de verán. Entón, a reforma, en concreto, no, no, no capítulo do Código Penal, é unha reforma extremadamente contradictoria, donde ten todo ese background da afirmación das políticas máis neocón que estiveron macerando e, polo tanto, tamén, cando unha cosa macera, a veces se pasa apodrecendo durante sete anos, prisión perpetua, e temos toda unha outra parte de rebaixa de penas para feitos que son de moi frecuente persecución e moi frecuente chegados aos tribunais, temos as retiradas faltas, temos a necesidade de que a justiza non saia máis barata, temos incluso a necesidade de que haxa menos presos, porque non podemos pagar tantos. Entón, todo o conjunto de reforma é bastante incomprensible se un non, non entende como xogan eses dous elementos. Non? Os Spanish Neocon, que chamaba un libro recentemente publicado por parte de traficantes de sueños, que de merece eh, toda a atención. Os españis neocón que estiveron elaborando toda esta distopia tamén no ámbito punitivo. E a realidade de un goberno que se lle acabaron os cartos para moitas cousas, entre outras, para seguir construindo prisións, por exemplo. E que ten que aplicar unha cousa e a outra. O sea, a mí me parece que, sobre todo, é un momento, non sei sé si se decir interesante, pero si sí chamativo desde a perspectiva das contradicións e da improvisación. E ¿no? a reforma de aborto sería, evidentemente, non que se vai a falar, pero outro bo exemplo disso. ¿no? Non sei sé se si querías engadir algo, xa. Você... Estou sustancialmente de acordo con o que dixo, e eh, Branda, eu penso que esa é a palabra que, que casi define a todo o proceso da reforma do, do Código Penal que é de contradición entre o que quero e o que podo entre políticas que terían moito que ver con, con a tolerancia cero, con toda a teoría da tolerancia cero, pero que na práctica se encontra con problemas como as casetas de recursos, crise económica, e con unha situación social que non sabe se si vai soportar esas medidas. No? Pero esa sería unha das caras da reforma, que sería pues, a, a reforma, ese control penal soft, pero o control penal hard, que sería o relacionado con a excepcionalidade penal, non ten pinta de que vaya a parar. E aí sí que parece que se siguen avanzando nas, nas medidas... E máis duras e máis autoritarias de cara aos inimigos do sistema. Non? E, e cara aí eu penso que sí que poden ir algunhas das medidas que se propóñen. Xa algunhas que se meteron na, na anterior reforma, como a liberdade viciada. Recordemos que aos catro condenados pola sentencia de audiencia nacional acusados de integración en resistencia galega, ademais, dos 18 e 10 anos, impuseron unha, unha condena de nove anos de liberdade viciada máis. Iso é es prácticamente unha condena perpetua baixo o control da administración da xustiza. Non? eh, igual Brando bueno, pode explicar moito mellor, como nos Estados Unidos se elaborou toda unha enseñería xurídica que permitiu que millóns de persoas estuveran controladas pola administración de xustiza sin necesariamente ter que estar en prisión. Non? Por no? que non? Ti sabe o mellor camín eh, que falamos da reforma do Código Penal de Gallardón, pero houve, eu soube non hai relativamente pouco, do ministro Camaño, sexa xa do xoe, eh, unha reforma do artigo relacionado coa banda armada, ¿no? que é sí, sí. eh, o que se está aplicando neste momento, que supón... Foi eh, a reforma anterior, a que incluí tamén a libero eh, de viciada no Código Penal. Que... Sí. Eh, eh Ti podrías explicarlo mellor, pero me parece que unha banda armada somos tía e seus e pensamos delinquir, prácticamente, non? si se demostra na, na audiencia nacional, eh, a pertenza son non sei unha porrada de eh? anos 8, 9, non no? no sei. Claro, o, o delito no. de integración en banda armada es, eh seguiuse cada vez máis elástico, non? En basta dúas persoas que teñen intención de por medio da violencia sub subvertir o orden constitucional. O que pasa que logo como encaixar esto A nivel xurídico, para eso está a doutrina, está a xurisprudencia e hai diferentes interpretacións e esa é un pouco a disputa que se verá. Pero, bueno, a mí parece me parece me interesante ver esas contradiccións da, da reforma do Código Penal para un dos casos, para os dos control máis suave e despós dos control máis autoritario como sigue funcionando eh, o rodillo. Por qué? Pois pues por, porque é unha técnica de goberno, non? porque non busca ser unha anomalía, non é unha vía de escape para un caso extraordinario, dun delito, dun horror, ¿no? que podíase pensar para os grandes casos de horror. Senón, non é unha técnica de goberno, son dispositivos para gobernar. Para gobernar cando seja necesario. E se en un momento de falta de legitimación o sistema político, pues, entón, teño as ferramentas. ¿no? Ben, desafortunadamente, incluso aquí, se nos acaba o tempo, vou facer unha última pregunta moi breve responde de se si crede sí ou non. Temos unha lei de partidos. Que opinades da ilegalización de forzas políticas de extrema dereita como Alianza Nacional ou o caso de Amencer Dourado en Grecia? Pois pues eu pois pues eu estou en en contra de das leis de partidos. Penso que que as ideoloxías non se poden ilegalizar e o que hai que dar é a batalla das ideas para que en todo caso eh ideoloxías como o fascismo eh, ou o nazismo non, non sei se xan entendidas como unha saída para amplios sectores da sociedade. Non? Agora, cando cometen delitos, os delitos teñen que ser castigados, pero non nunca por unha legislación de excepción, sempre por unha legislación ordinaria. Ese é a miña... Eu non estou a favor da, da lei de partidos. O que pasa é que me parece unha tomadura de pelo que um, un grupo de nazis entren en, en ou como se queran chamar eles, eh, como se queran chamar eles, entren en, o día 11 de setembro en Madrid utilizando os mesmos eh, ou cosas semellantes a, aos gases que se utilizaban en Siria e que eso se considere, van, que, que eso se considere vandalismo e que calquera persoa sospeitosa de disidente se considere, se, considere membro de banda armada, se, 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 xa ja sometido a prisión preventiva, a privación de dereitos e a condenas altísimas. Estou basicamente de acordo co exposto polos compañeros. Anda. A mí me parece un, un erro eh, pensar en ilegalizar calquera tipo de, de estrutura organizativa, mesmo estruturas organizativas de extrema dereita. ¿no? En términos funcionais é un erro, e en términos do modelo de sociedade no que vivimos o que é unha expresión de fetichismo da lei que non deixa de ser unha expresión máis de dinámicas de pobreza na comprensión do noso imaginario colectivo e, por certo, con certos toques tamén patriarcais. No? A lei é algo sempre que funciona como un fetiche que a todos nos eh, deixa máis tranquilos e momentos como este o que pensamos é, eh, bueno, vamos a recurrir de novo ao pai, no? Si o dicimos en termos lacanianos, a lei que é o que nos vai a recuperar a orde social. A loita contra o fascismo se fai de moitas maneiras. Ningúnha delas ten que ver con a legalización de organizacións. Placer a vosa presenza hoxe aquí. Despedímonos. Galicia no Cero é unha canle de televisión baseada no esforzo e a participación de todos. En sentido, animadevos. Isto é unha aproximación a aquilo que está sucedendo. Moitas gracias a todos e ata a próxima.